Eu podo responder da Diputación, da Xunta. Eu entendo que a xenda da Xunta non a sei. Que? Bastante teño co meu como para saber a xenda da Xunta. Bueno, vamos a comenzar esta roda de prensa, a cal, pois, un día máis vos quero agradecer a presencia e darvos os bons días a todos e a todas. E o facemos xustamente un día despois de vir de Fitur, unha das feiras internacionais turísticas das máis importantes, e onde estivemos ali divulgando as excelencias da provincia, das Rías Baixas, dos 61 concellos que a conforman, e trasladar esa forza que ten o interior, onde tamén estivemos pechando importantes acordos que seguro van a ter un impacto moi positivo en Pontevedra. Pero o traballo sigue, e aquí estamos hoxe, nunha rolda de prensa, como decía, posterior á celebración da Xunta de Goberno, dando a coñecer máis recursos para a provincia, para Pontevedra, para facer que esta provincia sexa aínda máis extraordinaria do que é. E, de feito, esta semana mobilizamos en Xunta de Goberno máis de 2,6 millóns de euros para promoción económica, investimentos en concellos, infraestructuras deportivas e turismo. 40.000 euros procedentes do aluguer dunha parcela no polígono de Barro, 180.000 euros para que Arbo e Alama melloren infraestructuras deportivas, 300.000 para a nova plataforma turística Smart Guide, 450.000 euros para obras na EP 6.101 en Dozón, e aprobamos os primeiros recursos do Plan Máis Provincia. 1,7 millóns de euros que beneficiarán a 13 concellos. A maiores, pois vou aproveitar para anunciarlles novas relativas ao acto de entrega dos premios Mulleres no Foco. E comenzamos e facémolo falando do polígono industrial de Outeda Curro, en Barro, porque hoxe aprobamos o aluguer con dereito a compra dunha parcela de preto de 7.000 metros cuadrados para a empresa Vespi Inversiones, por algo máis de 40.000 euros ao ano. Son xa 27 as firmas que están presentes no polígono, isto supón un 80% da ocupación e quedan 14 parcelas dispoñibles. Algúnas das empresas presentes, ali no polígono de Barro, son Freud, Hijos de Rivera, Mafari, Frutas Moncho, Mariscos Salumar, Transfrío ou Lago Aves, entre outras. Así que avanzamos. Seguimos convertindo este polígono de Barro nun auténtico pulmón de emprego e actividade para toda a provincia, pero especialmente para a contorna de Pontevedra, que necesita apoio e consideración cara aos emprendedores. E agora pasamos a falar de deporte, concretamente de novas achegas ao beiro do Plan de Infraestructuras Deportivas, o segundo plan. Trátase de 180.000 euros que destinamos para os concellos de Alama e de Arbo. Concretamente, o Concello de Alama recibirá 90.000 euros para financiar ao 100% a mellora dos vestuarios do pabellón municipal, e no caso de Arbo, nunha contía similar, uns 90.000 euros, para acometer o proxecto de modernización e mellora do pabellón polideportivo municipal de Chan. Así que seguimos avanzando neste 2025 na distribución de recursos deste plan, dotado con 8 millóns de euros, o doble co ano pasado, co ano 2024, e que vai a permitir seguir modernizando, mellorando os equipamentos deportivos da provincia como nunca antes se fixera. E agora pasamos páxina, imos a turismo. Viaxamos ás comarcas de Deza, Tabeirós, Terra de Montes, porque aprobamos o expediente para contratar o servizo de implantación das plataformas Smart Guide, que conta cun orzamento de algo máis de 300.000 euros. É unha plataforma que se enmarca dentro do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino Deza, Tabeirós, Terra de Monte, os camiños por dentro, que está financiado con fondos Next Generation, e que nos vai a permitir
dar a coñecer o camiño da Gueira dos Arrieiros e o Miñoto Ribeiro, xerar un contido audiovisual asociado aos camiños de Santiago e aos recursos cabeceiras da comarca e tamén integrar na plataforma a información existente. E é unha iniciativa que imos impulsar da man do GDR Terras de Pontevedra Norte, o Grupo de Desenvolvemento Rural. Así que, como dicía, seguimos avanzando neste proxecto para converter este territorio nun destino intelixente e para ofrecer ás persoas visitantes novas propostas para realizar aquí, nesta provincia extraordinaria como é a nosa, a de Pontevedra. E agora falamos, é algo xa habitual nas roldas de prensa, de melloras en infraestructuras provinciais. Concretamente, no caso no Concello de Dozón, onde vimos de adxudicar por un importe de 450.000 euros as obras de reposición de firmes na estrada 6.101 Bidueiros a Moedo. É unha estrada na que vamos a realizar o saneamento e o afresado da capa de rodaxe, se vai a facer un recrecido do firme existente co extendido de aglomerado en quente e logo pois a reposición da señalización horizontal e vertical. E o noso obxectivo, como sabedes, é salvaguardar a debida prestación do servicio público viario e mellorar a seguridade viaria na totalidade da rede de estradas da provincia. E neste camiño seguimos avanzando en actuacións concretas como esta. E rematamos cos asuntos da Xunta de Goberno, e son os referidos ás primeiras achegas ao beiro do Plan Mais Provincia 25, un programa récord de obras e de servizos. Unhas achegas que facemos case pouco máis de 2 semanas despois de abrir o prazo para que os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes puderan formular as súas solicitudes e que xa só nesta semana ascenden a preto de 1,7 millóns de euros e que se van a beneficiar 13 concellos. Na nota de prensa que vos vamos a enviar a posterior vamos a detallar máis polo miúdo ou cada unha das liñas que se van a subvencionar aos concellos, pero quero adiantar que desos 1,7 millóns de euros tradúcense en 170.000 euros para o Concello de Ponteareas, ao beiro da liña 1, que é a de inversións, para financiar parte das obras de rehabilitación enerxética da residencia de maiores. E 1,5 millón de euros para 13 concellos, Arbo, Forcarei, a Illa da Arousa, Moraña, Arneves, Ponteareas, Pontecesures, Porta, Rodeiro, Salvaterra de Miño, Sanxenxo e Vilaboa, para contratar un total de 120 persoas desempregadas no marco da liña 3 de activación do emprego. E, como decía, falamos de preto de 1,7 millóns de euros que poñemos á disposición dos concellos en pouco máis de 2 semanas desde que se abriu o prazo para realizar as solicitudes. É un plan que está dotado, o Mais Provincia 25, con 48,2 millóns de euros para os municipios de menos de 50.000 habitantes da provincia, en total 59. E é un plan co que queremos seguir tendendo pontes cos concellos da provincia para sustentar a labor municipal e facilitar a execución de proxectos estratégicos cos que brindar servicios esenciais e de calidade á veciñanza de toda a provincia. E quero rematar, como vos dicía, porque o próximo xoves, 30 de xaneiro, ás 7:30 da tarde, no auditorio do Teatro da Fundación de Pontevedra, celebraremos a gala de entrega dos premios Mulleres no Foco, que isto se vai a realizar en colaboración coa CIMA, que é a Asociación de Mulleres Cineastas e de Medios Audiovisuais. Será unha gala que será retransmitida en directo por streaming a través de YouTube, será presentada por as rumorosas, é dicir, por Carmen Méndez, Marta do Vieiro e Ledicia Sola, que nos farán rir a esgalla, seguro. E é unha gala na que tamén contaremos coa actuación musical de As Tanxugueiras e coa animación da compañía de Pablo Méndez ao inicio. E é unha gala na que, por riba de todo, imos a recoñecer o talento feminino no sector audiovisual a través de 3 galardóns valorados en 15.000 euros. 5.000 euros cada un,
E imos a recoñecer 3 grandes mulleres, que se suman xa ás que recoñecemos en edicións anteriores. Lembrar que no ano 2023 foron Mariana Carballal, María Vázquez e Beli Martínez, no ano 2022 Chelo Loureiro, Paula Cons e Lucía Catoira, e no ano 2021 Margarita Ledo, Noemí Chantada e Sonia Méndez. Entendede que non podemos desvelar as gañadoras, pero así vos podo dicir que serán elixidas entre nomes tan coñecidos como de Jaione Camborda, Lucía Estévez, Xisela Franco, Nati Juncal, Andrea Vázquez, Teresa Fernández Valdés, Uxía Caride, Lidia Fraga, Inés Colmero, Beatriz Leguerén, Maica Braña, María Elba Martínez, María Rojas Rodríguez e Carmen Méndez. Así que, xa sabedes, tedes unha cita o próximo xoves, ás 7:30, no auditorio da Fundación en Pontevedra, na gala de Mulleres no Foco, onde tratamos de festexar e poñer no foco as mulleres do audiovisual. Eu, pola miña parte, era o que tiña ben a trasladarvos e quedo a expensas de calquera pregunta que queirades formular. Bueno, pois, efectivamente, vimos de estar en Fitur, onde nos desplazamos o martes, e regresamos onte, ou no caso de algún diputado, pois, hoxe pola mañán, que onte xoves había un acto de entregas de Q de calidade en Madrid, e a verdade é que estamos moi satisfeitos de como brillou Turismo Rías Baixas, a Diputación de Pontevedra, en Fitur, un escaparate que saben que é excepcional, desde o momento que é unha das feiras de turismo máis importantes do mundo. Brillou o seu turismo de interior nunha das presentacións, teño que decir, máis novidosas e máis ateigadas das que había no stand de Galicia, que hai que lembrar que por segundo ano consecutivo volvemos ao stand de Galicia. Brillou a Bienal, onde houve a presentación o mércores, e deixou claro que a arte e a vanguarda están de regreso en Pontevedra, e tamén brillaron a multitude de ofertas que trasladamos desde as Rías Baixas, desde distintos puntos do territorio, como un dos mellores destinos de España. Isto, pois, os din os datos, que é o mellor balance que se pode facer en Fitur. Somos líderes en Galicia, líderes na España Verde, e logo, pois, a gran aportación que nos están a realizar o visitante estranxeiro. Por tanto, eu creo que imos polo bo camiño, e non só nos queren vir a descubrir, senón o que veu ten ganas de volver. Moi ben, bueno, pois, moitas grazas e teñan un bo día.